Ola, imos ver agora como facer o asiento de regularización de IVA. Ou, bueno, mellor, como Contasol nos fai o asiento de regularización de IVA. Ben, estamos aí no diario, imos aquí a acumulados, liquidaciones. Bueno, pois xa teño feita esta, vou eliminar e volvo a crear. Bueno, sabedes como eliminar unha liquidación, se cometemos algún erro, eliminamos a liquidación e eliminamos tamén o asento que deu lugar á liquidación, porque imos facer a liquidación e ao mesmo tempo xeraremos o asento. Bueno, damos ya nuevo e agora decimos faime a liquidación do primeiro trimestre. Se tivésemos que facer liquidacións mensuais, pois diríamos faime a liquidación de xaneiro ou de febreiro. Liquidación do primeiro trimestre, por exemplo. E calcular. Liquidación calculada. E agora desea introducir debes introducir información manual antes da liquidación. Se nos quedou a compensar algunha cantidade de períodos anteriores, entón teremos que introducir eso manualmente. Vale? Vamos a ver. Sí. El, aquí, xa me está ofrecendo o valor que hai na conta 470. O saldo que hai na 470. Hacienda Pública deudora por IVA. Se nos quedou algunha cantidade a compensar de períodos anteriores, xa non la indica aquí. Entón, eu digo, bueno, neste caso, como esta liquidación tamén me sale, bueno, metemos aí, cuota a compensar de períodos anteriores, metémola manualmente. Non sei por que non o fai el automático, debe haber algunha razón, pero non sei por que non o fai. Bueno, esta é a cantidade que nos quedou a compensar de períodos anteriores. Canto compensamos este período? Deses 1254 necesitamos compensar algo. Esta liquidación, como vedes, tamén me sale a deste trimestre tamén me sale negativa, tamén me sale a compensar, así que non vou compensar nada. Se esta liquidación fose positiva, entón sí que compensaría, se fose positiva, que sei, 2.000 euros, compensaría os 1.254. Se fose positiva en 700 euros, pois compensaría eses 700 euros. Neste caso non compenso nada e van a quedar, eses 1.254, van a quedar a compensar para períodos posteriores, outra. Ademais, 2.342 que nos quedan nesta liquidación. Acepto. Xa está. Acepto. Liquidación feita. O que teño que facer agora é xerar o asiento. Introduzco a fecha da regularización é o 31/3, porque é o primeiro trimestre, 31/3 do 21. A fecha do pago, en caso de que houvese pago, sería o 20 de abril, pero aquí estamos contabilizando a liquidación, a regularización do IVA, ao final do trimestre. Xa está, asiento xerado. Entón, agora, no asiento xerado, vamos a ter na 470 estes 1.342 euros. Podemos ver aquí, non o 303, pero si un resumen dese 303, os datos que irían nese 303. Aceptamos. Deben de darlle a vista previa en vez de ser a PDF. E xa está, agora que o meu PDF... A ver, vou aquí a vista. Aquí temos o IVA de vengado, son 173 euros, o IVA deducible 1.500, de aí que a liquidación sexa negativa 1.342. Aquí temos cuotas a compensar de períodos anteriores, 1.254, que siguen quedando para o seguinte período. Imos facer agora o seguinte trimestre. No seguinte trimestre, a cantidade a compensar son os 1.342 deste
máis os 1254 do seguinte, o sea, 2500. Vamos a facerlo. Vamos a ver. O que pasa é que non sei se teño operacións feitas. Bueno, teño ou non teño, da igual. Isto, acumulados, liquidaciones, agora, nuevo, segundo trimestre. Calcular. Debemos introducir información manual. O tema das deduccións, sempre manual vedes. 2.596 o importe total que nos quedou a compensar. O que traíamos a compensar de períodos anteriores, máis o que nos quedou a compensar do segundo trimestre, porque como non tiñamos que compensar nada, bueno, mira, si teño operacións agora neste trimestre. Neste trimestre, en teoría, saime a pagar 178. Vale. Agora me tería a compensar aquí 2.596,85. E canto compenso deses 2.596? Pois os 178. 178,76. Co que nos quedarán a compensar para períodos posteriores 2.410. Aceptar. E aceptar. Vamos a xerar o asiento. Metemos a fecha, 30/6. E aceptamos. A ver, botamos un vistazo. Lista previa. Temos aí un IVA do vengado de 378 euros, un IVA deducible de 210, por lo tanto un líquido, en principio, a pagar un resultado da liquidación de 178. Como tiñamos 2.596 a compensar de períodos anteriores, compensamos neste período 178 e quedan pendentes de compensar 2.418. Vale? Este sería o resultado da nosa liquidación. O que iría no 303. No vello Contasol había unha opción para obter o 303, pero aquí non hai. A ver, sí, mira. IVA, sí, aquí está. IVA. Modelo 303. Con impresión. E aquí xa nos sae o do primeiro trimestre. O primeiro trimestre que está a cero. Vale, porque o que hai que facer é importar datos. Non, cargar declaración. Non, importar datos. Vale, importo datos. Teño dúas declaracións feitas. Vamos a ver a do primeiro trimestre. Período de liquidación, primeiro trimestre. Aceptar. Agora sí, deberíamos ter aquí os datos xa desa primeira declaración. Había un repercutido de 173, un IVA soportado de 1.515, polo tanto, en principio, o resultado da liquidación xa era de a compensar de 1.342. Como había, vamos a ver, aquí ten que haber unha segunda página, onde está outra? Página 1. Bueno, como paso a página 2, ¿no? Bueno, voy a dar a generar PDF. Está aquí. Página siguiente. Vale. Na página siguiente temos aí o resultado negativo desta liquidación, a cuotas a compensar que había de períodos anteriores. Como non compensamos nada, siguen quedando os 1.254 de períodos anteriores, os que hai que engadir estes 1.342.
Ainda que o resultado desta liquidación son 1.342 e quedan outros 1.254 de períodos anteriores. Vale. Podemos obter o PDF, pero bueno, non é necesario. Podemos obter o 303 do segundo trimestre. Vimos aquí a importar datos. E agora escollemos a liquidación do segundo trimestre. E bueno, en fin, comprobar outra vez. Aquí salía, en principio, a pagar 178, pero como tiñamos a compensar de períodos anteriores 2.000 non sei cantos, 2.596, compensamos 178, o que queda a compensar para períodos posteriores 2.418. Vale, xa está. Listo. Bueno, digo listo, pero ainda non vimos que era o asiento, polo menos irá botando un vistazo ao asiento. Vamos aquí ao diario, e o 31 de marzo e o 30 de xuño temos feitas as regularizacións. Ver. O 31 de marzo aquí está a liquidación de IVA. Bueno, pues os movimentos clásicos a 472 pasa a haber a 477 o debe. E o resultado da liquidación a compensar no debe. E a seguinte, que foi en xuño, 30 de xuño, pois temos o IBE soportado o haber, o IBE repercutido no debe, e compensamos solo 178 euros. A 470, que nace polo debe, neste caso compensamos os 178 euros que necesitábamos para non ter que ingresar. Bueno, agora sí, listo.